buscamos a presencia de Noa e de Javi, e nada, imos, como todos ustedes, na orde da convocatoria. O pleno é moi sincero, é a posta en coñecemento do pleno da renuncia presentada por don Alfredo García Rodríguez ao seu cargo de alcalde presidente deste concello e a asunción da alcaldía en funcións polo primeiro tenente de alcalde don Laurentino Alonso Araujo. Bueno, este procedimento di que é así, é dicir, se presenta o escrito de renuncia e hai 10 días para que o pleno se dé por enterado desa renuncia, e é precisamente neste momento cando se fai efectiva a renuncia. Ao día de hoxe, hasta este momento todavía, pois eu seguía sendo o alcalde, non? E non ten máis que facer, darse por enterado o pleno, que non podíamos, hoxe pola mañá estivemos barallando a posibilidade de aplazarlo, pero son de días, e polo tanto de días se cumplían hoxe, pero a secretaria tocaba hoxe, e polo tanto, bueno, este é un pleno que non ten máis historia que esta que acabo de decir, e que polo tanto, pois